A alcaldesa Teresa Villaverde anunciou o inicio inmediato dunha importante obra de saneamento que virá a dar servizo aos núcleos de Seixido e Filgueira. A actuación cun custe de uns 113.000 euros executarase en varias fases. Nesta primeira colocarase o colector principal coas conexións ás vivendas na marxe da estrada DP4201 e tamén a depuradora. É unha obra importante para dar a primeira fase e a máis costosa do saneamento da Filgueira e Seixido, onde se colocará o colector principal que a conexión das vivendas que están á marxe desta estrada, máis a depuradora. Segundo explicou a propia rexedora, esta actuación, que beneficiará directamente a uns 60 veciños destas dúas aldeas, xa debería estar realizada. O Concello veuse na obriga de retrasar o seu comezo pola tardanza da autorización por parte da Deputación da Coruña, titular da estrada DP4201, pola que discorrerán parte das actuacións. Parece que se firmaron os informes, que se saíu da Diputación o día 25, esperemos que lle chegue, pero xa levamos meses de retraso esperando por permisos. A mí me enfada particularmente e personalmente porque nos metemos no inverno con obras que tiñan que estarse finalizadas e son dúas na mesma vía que van a causar molestias aos veciños nunha época que non corresponde.